Despois dunha temporada histórica, o conxunto noiés, que a priori non partía como un dos favoritos ao ascenso da categoría, aproveitou o seu acerto e tamén os pinchazos dos seus rivais, entre eles o Arousa, para meterse nos play-off de ascenso a Segunda Federación. Vamos xogar un play-off de ascenso depois de fazer unha temporada na cal na terceira división fixemos 55 puntos, que é un logro moi importante, acadando unha permanencia moi pelexada, que nos anos anteriores non fomos quen despois de 40 anos sin poder disfrutar desta categoría, e ainda por riba, este ano temos a suerte de poder disfrutar dun play-off de ascenso a unha segunda red, que para nós sempre quedou como un soño, como unha ilusión e como algo inalcanzable, que nunca se podería dar esa posibilidade, non? A primeira das eliminatorias, a ida e volta, nas que se enfrontará un difícil Estradense, será xa mañá, cun partido vibrante ás 12 da mañá no Municipal de San Lázaro. Como presidente do club, animar a todos os veciños e aficionados ao fútbol da comarca que mañán nos acompañen no Julio Mato a un partido histórico e que oxalá podamos prolongar no tempo e podamos vir aquí dentro de 6 semanas, 5 semanas a celebrar algo que xa non sería histórico, sino que sería un marrón para o señor alcalde. Dende o Concello destacaron a enorme tempada realizada polo conxunto local, desexándolle a mellor das sortes nesta eliminatoria. Felicitacións, por outra banda, desexarlle toda a sorte nese partido de mañán. Estamos seguros que en toda a eliminatoria van a dar a batalla, van a poñelo complicado o Estradense e estamos convencidos de que en breve poderemos ter unha segunda rolda de prensa para facer a presentación desa seguinte eliminatoria. De pasar esta primeira eliminatoria, o conxunto que dirixe Iván Carril debería librar outra nova final co gañador do enfrontamento entre a Sarriana e o Racing Villalbés. Dos 4 equipos só subirá un. E quen sabe, igual o Noia dá a sorpresa e para o ano é equipo de Segunda Federación, poñendo a guinda a unha temporada histórica.